Galicia reduce os tempos medios de espera na sanidade pública. Así o afirma o xerente do Sergas, José Flores Arias. O xerente do Sergas, José Flores Arias, e o director xeral de Asistencia Sanitaria, Jorge Albiñas, informaron hoxe dos datos de tempo medios de espera da sanidade pública galega no primeiro semestre do ano. Os responsables do Sergas lembraron que no mes de abril a Xunta puxo en marcha un plan de recuperación de actividade asistencial dotado con 15 millóns de euros para levar a cabo 230.000 actos asistenciais extraordinarios, entre probas diagnósticas, consultas especializadas e intervención cirúrxicas. Destacaron que o impacto deste plan permitiu reducir os tempos medios de espera na sanidade pública galega respecto ao pasado ano en preto de 40 días para probas diagnósticas, en máis de 30 para intervencións cirúrxicas e en 23 para primeiras consultas. Son o reflexo non son solamente datos, senón que son o reflexo do esforzo, do compromiso, tanto organizativo por parte dos servicios centrais do Servicio Galego de Saúde, das direccións dos diferentes centros que temos nas 7 áreas sanitarias e, por supostísimo, como sempre decimos, co altísimo compromiso, coa altísima profesionalidade e co altísimo ben facer e ambiciosos que son os nosos profesionais que, neste caso, foron quen, a partir de abril, no que se puxo en marcha un plan de reactivación aprobado no Consello da Xunta, na que adicaba 15 millóns de euros, puidéronse recuperar un montón de probas, moitas probas, miles de probas diagnósticas, miles de intervencións cirúrxicas e miles de consultas. Temos tamén que destacar, como vamos a ver a continuación, insisto, que o decreto de garantías posto en marcha xa dende xaneiro de 2018 mantívose cun cumprimento excelente, con datos probablemente históricos, mellores incluso que o principio da posta en marcha deste decreto. O tempo medio de espera para ser operado no Servizo Galego de Saúde ven de reducirse no primeiro semestre do ano en 30,6 días ao pasar dos 100,8 días de xuño do pasado ano aos 70,2 días de xuño do actual. Esta reducción de espera media para seren operados sucede en todas as áreas sanitarias. Os responsables do Sergas expresaron a súa confianza en que o desenvolvemento do plan de recuperación de actividade asistencial permita retornar o próximo ano aos niveis récord de 2019 cunha espera media de 56,4 días. Pero remarcaron que esta espera media de xuño de 2021, malia estar en plena pandemia, é menor que a que existía en xuño do ano 2008.